As primeiras comuñóns toman o protagonismo nas fins de semana. As ventas de roupa para a ocasión mantéñense nas tendas especializadas e as tendencias pouco mudaron con respecto ao pasado ano. Maio é o mes por excelencia das primeiras comuñóns e xa se realizaron varias en Ribeira e en toda a comarca. Isto é positivo para os negocios, xa que a venta dos traxes para estas citas estáse a manter con boas cifras. Empezaron as primeiras, en realidad xa se fixeron o domingo aquí en Ribeira, en Oleiros, en Palmeira, tamén xa están feitas. E, bueno, seguimos a línea de outros anos. Vamos, de momento, parece que hai menos nenos, pero, bueno, a Dios gracias, a comunión vanse facendo, porque tamén é certo que veñen. Pois mira, ayer mismo vendín para Muros. Entonces non só contamos cos nenos de Ribeira, contamos tamén cos dos alrededores. Xa que logo de anos de dedicación, neste sector, Robi converteuse nunha referencia para estas celebracións. Este ano estou contenta, desde logo, coa comunión. Vexo que me ven xente de fora, que, por exemplo, o ano pasado fixen para Santiago e me ven xente de Santiago mirar. Algo señal de que a xente iría contenta. Afirma que o ideal nestes casos é non agardar o último momento e preparar con antelación a elección dos vestidos e traxes que levarán as nenas e os nenos na súa primeira comuñón. Lo general hai que vir un mes antes mínimo, mes e medio antes da fecha. Mes e medio mínimo, porque se hai que encargar o traje, como ahora mismo estou facendo, luego teñeno que fabricar un mes en ser servido desde o día que se pide, con que entonces, por exemplo, para as de junio, agora venderíamos para julio ou para agosto, porque para junio, se hai que facer unha encarga, por lo general xa non chega o traje. A costume nesta zona e en Galicia é alongar o período de celebración das primeiras comuñóns ata finais de agosto. Por exemplo, veño da Feira de Valencia, que foi a semana pasada, e por outras zonas de España fanse todas en maio. Pero aquí na zona do Barbanza, máis en Galicia en concreto, que falo con outras compañeiras de Galicia, aquí debe ser porque os pais, moito papa e mariñeiro, entonces alárganse hasta o mes de julio, agosto, sobre todo aquí en agosto hai varias comunións. E para este ano, no caso dos vestidos, a tendencia da moda é continuista co pasado exercicio. Mais ou menos continuidade do ano pasado, veñen os tejidos naturales e os algodóns empezan a vir, e para o ano xa temos algún cambio máis na comunión. Levamos uns anos que os vestidos son en crema, pero agora empezase de novo a introducir de novo blanco. Vai empezando de novo, pero claro, son tejidos distintos. Antes eran tejidos sintéticos, agora veñen tejidos de algodóns, tejidos naturales. Pero sí, empeza a vir o color blanco de novo. Vestidos aos que se lle poden engadir adornos de diferentes cores, mentres que para os rapaces o que máis se segue a vender é un mariñeiro, pero bueno, si hai o traje tamén, os almirantes, que hai os que son máis presumidiños, lle gusta ir máis de galóns. E logo tamén hai nenos que van bastante informal, co chalequito de lino e cos pantalóns cortos de lino. Máis informal, pero tamén ben vestidos. Nos últimos anos apunta que se está a rexistrar unha caída dos prezos, sobre todo nos vestidos. Recordo de vender hai anos vestidos a 1.000 euros e agora a maioría de medias son que se venden sobre 600, 500, sí. Eu creo que baixou o nivel de vida e baixou tamén o nivel. Igual hai 5 anos a maioría quería os vestidos de 800, 900 euros, agora ao contrario, agora síguese facendo as comunións, pero igual se mira un pouquiño os precios. Estas celebracións tamén están a dar vida aos restaurantes que cada fin de semana acollen xantares de primeiras comuñóns nas que os máis pequenos son protagonistas.